Unha cousa, vosotros a nivel de lectura sentedes vos culpables ou coa lectura que face, co nivel de lectura que tedes ou máis ou menos resignados ou cal é a... Cero culpabilidade sinto neste momento da miña vida. Culpable, nada. No, no, no. Cero, cero. O sea, bueno, tedes outras responsabilidades, outras cousas que vos enchen de a vosa vida de emoción e intriga e non vos sentides mal por non ler, non? Para nada. Bueno, minto, mira, cero no. Cando é un regalo, sí me sinto un pouco mal. Cando comprei eu ou cando penso eu, ou ni siquiera comprei, pero teño na lista durante anos, cero mal. Cando é un regalo un pouco sí, pero é máis social que outra cousa. Hostia, pois eu sinto-me exactamente ao contrario. Cando é, digamos, responsabilidade miña de que o comprei eu porque eu tiña o capricho de comprarlo e tal, ou porque me gustou, ou porque me pareceu bonito, ou porque me pareceu interesante ou que seña, e cando realmente me sinto mal despois de non ter justificado a compra lendo o libro e disfrutando. E casi me impoño o deber de disfrutalo, ou polo menos de acabalo e tal. Sin embargo, cando é un regalo, pues, penso, bueno, a xente é ben intencionada, igual me faz regalos que non conocéndome de todo, non conocendo os meus gustos ou o que seña, e non me dá, aí sí que cero conflito moral por non ler os libros que me regalan. Mira que curioso, ti Rama? Ningún ni Eu outro. cero culpable, nin culpable nin víctima. Eu A seguinte... totalmente que sei, leo porque me apetece e cando non me apetece non leo, e xa está, non lle dou mal voltas. Bueno, como podedes ver, isto é nada original e hoxe vamos a falar de libros. Javier Ramalleira desde Coruña. Eloi desde Madrid. Noé desde Barcelona. Isto é nada original, un podcast no que lemos menos do que esperábamos, pero bueno, estamos trabajando en ello. Empezamos. Bien. Se queredes, podemos comentar cal é a vosa rutina de lectura e onde ledes ou cando ou de que maneira esas cousas. Moi ben, pois xa que bueno, parece que teño unha rutina de lectura máis ou menos definida, vou empezar eu. Eu leo entre semana, pois, cando me vou para a cama. Antes de dormir, se me vou para a cama cedo, podo ler unha hora. Se me aburre o libro, durmo antes. Se me entretén, podo quedar hasta as 2 da mañá lendo. E despois, os fines de semana, pois, depende. Se me quedo en Coruña, a tarde do domingo é un bo momento para ler. E se vou para casa, sí, tamén por aí, cando me deito, así, se non salgo a tomar algo, cando vou para Foz. Ao final é eso, ao final do día, é cando suelo sacar algo de tempo para ler. Pero falo en baches de media hora, polo menos, ou cousas así, non? Sí, hai veces que... Sí, se non saco media hora, non empezo. Se digo, boi, xa é moi tarde, maña teño que madrugar, pois xa non abro o libro ese día. Despois, outra cousa é que cando estou fora por traballo ou cando vou de vacacións así, sempre levo un libro comigo, pero nunca o leo. Levo por pasear, pero aí sí que non saco nunca tempo para facerlle caso ao libro. Bueno, eso casi parece... bueno, é decir, sobre todo nos viaxes de traballo, casi parece evidente, non? Unha cousa... iso que faz de ler antes de irte deitar, hai unha decisión consciente de non estar en internet ou non estar en Twitter ou algo polo estilo, isto que se suele falar de apagar as pantallas e tal durante unha hora antes de dormirte, ou é unha cosa como é un momento que encontras simplemente? Non é consciente, sei, pero ahora que o dices é unha cousa que fago por instinto, que é un bon instinto. Non me plantei vou facer isto. Simplemente é o momento no que encontro tempo libre. É que unha das cousas que máis curiosidade me produce dos teus hábitos de lectura é saber hasta que punto é orgánico ou é, digamos, autoimposto. Ti como lees, non é? Eu pouco é a resposta. Eu
Pouco é durante random os ou pouco... pouco, decir, durante os últimos bueno, os anteriores 4 anos que eu estuvera en Coruña e Adriana vivía aquí en Barcelona, eh, e viña esencialmente unha vez ao mes, pois aproveitaba os viaxes para ler. É dicir, ou as esperas dos avións, o momento do avión, etcétera, o que é o día de viaxe en sí, era cando lía. É máis ou menos, é dicir, nun viaxe podes ter ler 3/4 de un libro e despois acabalo a semana seguinte, unha cousa así. Sempre lle daba como un empuxón aos libros que tiñan por aí pendientes de ler. Pero despois realmente non teño unha rutina establecida ou non a tuve unha vez que me vin a Barcelona, tamén é comprensiblemente, non, a parte de convivir, dormir todos os días acompañado e demais, pois realmente non ter, francamente, non ter lámpara no meña mesilla, que a única lámpara que temos da habitación, a única lámpara de mesilla que temos na habitación está do lado da Adriana, entonces por non andarlle dicindo que encende e que apague, pois a verdade é que non, este último ano leín esencialmente creo que 2 libros en momentos puntuales e completamente aleatorio. Vale, pois xa sei un regalo que che podo facer para estimular os teus hábitos de lectura. A lámpara. Sin ter que buscar un tema en concreto. É todo moito máis complicado que eso, Javier, porque eu non teño sería demasiado evidente decir, bueno, pues vou comprar unha camiseta e así polo menos leerei, pero non, porque unha camiseta unha lámpara, pero é que eu prefiero ter a mesa limpia de cousas e non ter o dermatoste que é unha lámpara e en fin, son maniático aparte de moitas outras cousas, entonces e o foquiño, todo moito máis complicado. Eses foquiños que hai para enganchar no libro directamente. Igual. Eu que teño un foco destes que se poden colgar o mellor no cabeceiro da cama ou algo por estilo, un foco destes de Ikea, pero non temos cabeceiro na cama, entonces é un desastre todo. Un frontal, non é? Un frontal. Sí. Pero non, eu referíame un que hai uns pequeniños. Sí, un punto de libro que ten unha luz tamén para ler. Sí, que recuerda, a min recuérdame o home este que se fai chamar a sí mismo Cyborg, que ten que ten un sensor aí na cabeza. A Neil Harbison, creo que se chama. Non sei como se chama, pero ten un sensor aí para non me acordo que sentido Creo adicional. creo que non ve colores, entonces... sí, é verdade, pítalle según... É unha célula fotosensible que lle transmite sonidos ou algo por estilo, entonces percibe os colores a través do sonido, sí, ou algo por estilo. Bueno, está implícito que está comentando, pero bueno, dame a sensación de que xa o falamos máis veces, pero ledes en físico sempre. Sí, bueno... Tú realmente eso bueno, Kindle, ¿no? Casi teño un Kindle, teño abandonado porque teño moito en físico pendiente de ler, pero tamén leo no Kindle. Eu teño eu teño creo que son 2 motivos ou 3 motivos polos cuales leo sempre en físico. Primeiro é porque os libros físicamente gustan, entonces compros, entonces forzome a lelos. O segundo é porque se me poño realmente non teño ningún tipo de capacidade de concentración se me poño a ler en algo que teña conexión a internet. Incluso habitualmente leo reportaxes, creo que xa o teño dito no podcast, é unha cousa, digamos, definitoria do personaxe, se queredes, que eu sou o que lee reportajes de Atlántico ou de Diátavist ou algo así, pero incluso eses cóstame, Dios se ayuda, concentrarme en lelos e non acabar abrindo Twitter cada 5 minutos esencialmente sin darme conta. Pero xa moito me parece que consigues lelos comparado comigo. Sí, eso pásame moito a min. Eu son incapaz de ler un texto de 10.000 palabras nunha pantalla. Bueno, incapaz no, pero cóstame muchísimo máis. Eso sí que no Kindle leo algo mellor, nunha pantalla dun móvil ou no iPad sería incapaz. E no Kindle non me pasa o que lle pasa a Noé de non concentrarse con algo que ten acceso a internet porque o meu non o ten. Claro, o primeiro modelo sí, igual
É que realmente eu acabo me convertindo nunha das persoas que non que lle gusta ir ao cine pola, sabes, a xente falaba da liturgia da sala a oscuras para ir ao cine e de darlle importancia do olor dos libros, o olor a libro novo e estas historias. A mí sempre me pareceron gilipolleces, sempre me pareceu que un libro é un libro ou son as palabras que están escritas, léala nunha pantalla ou léala en papel, e cunha película, pois, ao final podela ver no móvil ou vela nunha sala de cine e a historia que che van contar é a mesma. E realmente todo o demais son, bueno, invencións ou pajas mentales e demais, ou invencións de xente que lle vai nos cartos venderche a súa moto de que é máis bonito ver a película no cine. Pero co que me encontro é que se leo algo en internet acabo en Twitter, e se vexo Netflix na pantalla da televisión, pois estou co móvil buscando cousas na Wikipedia mentras tanto. É dicir, a única maneira de concentrarme en algo realmente pois é estar no cine porque che prohíben encender o móvil, ou estar lendo un libro porque o libro non hai maneira de minimizar a pantalla do libro e abrir outra cousa detrás tanto. Estamos índonos na conversación, pero como é eso de que no cine che prohíben sacar o móvil? Como é eso? Home, no cine que eu sepa non che deixan non podes poñerte a mirar mentras tanto o móvil ou... Non podes porque a luz da pantalla molesta e tal, pero Bueno, sí, non faino todo está Cristo. estrictamente prohibido. Faino, e non vedes que o fai todo Cristo? Xente, pois, con disimulo e intentando non molestar, sí que se saca e mira o móvil, pois, Bueno, un minuto ou dous, vale, pero non estás media hora en Twitter. Eu saco de Wikipedia, eu no cine... Tu tiras de Wikipedia Sí. tiras de Wikipedia no cine. Sí, sí, sí. Estás aí vendo 1917, estás dicindo, a ver como acabou esta batalla, vou mirar. Non fun ver 1917, pero sí que a última que recordo de mirar bastante foi bueno, foi casi xa ao final, bueno, teño mala memoria, pero na de Érase unha vez en Hollywood sí recordo ter mirado, porque eu non sabía un pouco a historia. Por suerte mireina como tarde, cando xa pasara un pouco Dixe, isto do lanzallamas non pode ser. No, pero de verdade non é a primeira vez que o fago, que va. E de feito, a min se me obligo a estar atento, creo que é máis porque sei que acabo de pagar máis que por... O sea, tú é do estilo dos meus que como me compro o libro, despois obligome a lelo para justificar a compra, non é... Dame a sensación de que a min o cine pásame eso, pero eu a verdade que son de complementar a experiencia. Sí. A ti eso pareceche normal, Javier. A mí parece que cando leo nun libro físico teño o móvil ao lado e estou apuntando cousas para despois metelas na review de Goodreads. Bueno, pero cando estás lendo na intimidade da tua habitación, pois podes facer buenamente o que queiras, pero realmente na sala do cine estar mirando o móvil mentras tanto, a ti eso pareceche razonable? No, a mí parece completamente censurable. Como moito sacar, apuntar unha nota de ver na Wikipedia isto que quero quitarme unha dúda, pero non facelo ali durante a proyección. A mí tamén, pero bueno, teño o feito, a mí dame pánico escénico hasta mirar a hora que é, porque sei que ilumina e que se nota. Non sei. Eso tampouco é... Home, pánico eso é exagerado. Non sei, non é unha cosa que faiga pensando que... Pues, faigo, pero pensando que é unha cosa censurable, digamos. Eloi, é que eu xa te imaginei como CGP Grey indo a ver as de Star Wars co iPad e apuntando cousas na última fila. Co frontal. Volvendo ao conto, o que tamén, igual, imaginades, se eu fago eso no cine, imaginadevos como leo tamén, non? Eu, que a verdade que cando leo salto inmediatamente, nin apuntar cousas, eu vou directamente, salgome da lectura e vou mirar se algo me dá curiosidade ou que sea, e salgome sin ningún problema. E además, moi diferente a vosotros, eu leo, onde máis leo é no móvil. Leo en digamos, en tempos moi cortos, e o que me costa, de verdad, son ler os libros físicos. Porque, en parte, seguramente porque... Bueno, non sei, porque
non leo na casa, basicamente. Na casa Les- non leo. Leo nos no tempos mortos bus, ou no... da miña vida, basicamente. E sempre, a verdade é que tamén me pasa, sempre compite con ler outras cousas en internet. Claro, eu, por exemplo, para contarvos un exemplo, no? Eu hoxe cheguei, hoxe despertei, tuve un vuelo, e entonces, por exemplo, cando vou voando, pues normalmente non escoito podcast. Normalmente, pues leo porque estou parado e podo ler. Sin embargo, no momento de levantarse, desembarcar esas cousas, aí póñome podcast. Despois, imaginaos, chego ao metro, cando estou sentado e volvo a ler, apago o podcast, póñome a ler. Pero o mellor, xa vos digo, son así cousas de 5 minutos. O mellor leo 5 minutos no móvil. Pero eu unha cousa que é unha manía que teño lendo é que son incapaz de deixar un capítulo a mitad. E tú con ese método de lectura é que o tens que facer. Sí. É que chamás a lo de manías, eu realmente, si tuvese que ler de 5 minutos en 5 minutos, o mellor con media hora de diferencia entre un e outro, creo que cando me puxese a ler a terceira vez xa non me acordaría do que pasou a primeira. Pásame moito. Que foi normalmente teño que... media folla antes. No, igual que nos podcast moitas veces se deixo algo a medias, acabo reescoitando os últimos 3 minutos, vos lendo tamén o fago. Vou para atrás ata que algo faiga, vou para atrás un pouquiño ata que vexo que algo fai clic. É eficiente? No, en absoluto. É desesperante, porque a mí parecería así de... O seguinte paso é deixar tweets a medias. Pero sí, bueno, a verdade é que de feito, xa vos digo, o que atopo difícil ao final é ler físico, e canto máis gordo seña o libro, máis me costa levalo por aí. E por tanto, ao final pues... E tú, coa tua maneira de ler, eu podería chegar a entender, digamos, ler non ficción ou ensaios ou algo polo estilo, ou digamos, libros divulgativos, pero chegas a ler unha novela... É que igual está relacionado, pero que fai anos que non leo ficción. Pero lees libros ou lees artículos soltos, etcétera? Porque ler artículos soltos en intervalos de 5 minutos pues é asumible, pero lerme un libro inteiro de, o que seña, 10.000, o sea, 100 páginas... Faloche de libros, o sea, de libros, a verdade é que igual... xa non me acordo, pero creo que o último libro de ficción que lín foi de Martian, e lino antes de que salise a película, como uns meses antes. Probablemente todo o que leín en libro, que é libro desde aquela, foi non ficción.Igual está relacionado, nunca o pensar. Pois igual, seguramente está relacionado. A non ficción é moito máis fácil de parar e arrancar. De compartimentar, se queres que haya un argumento... Sí. Narrativo que seguir, ainda que, bueno, un argumento intelectual, digamos, unha argumentación dunha persona, tamén se andas parando en intervalos de 5 minutos, non sei hasta que punto podes seguila de todo. Sí. Pero por eso lle pasa a Eloio de ter que ir atrás a encontrar o fío. Pero pero, nunha novela sería moito máis pouco práctico. Non sei, a mí é que xa non é cuestión de práctico, porque evidentemente se lees, pues, digamos, te organizas de esa maneira, pues será que che vai ben, pero a mí resultaríame super frustrante. Non sei. Tamén outra cousa é que me resultaría super frustrante co libro físico, porque, claro, tú tens que estar con marcapáginas constantemente na mesma folla, botándolle a folla para atrás, folla para diante, e non movendo nunca hacia diante. Pero bueno, o ser en digital igual non... En digital é moi fácil, realmente. Non me resulta, pola parte mecánica de ir para diante, para atrás, a verdade que non me resulta nada... E non che resulta frustrante ler desa maneira, desde logo? Realmente non. Bueno. Como os dicía antes, bueno, por terminar solo o asunto, entre medias teño un Kindle, pero é un Kindle Fire, que se estou na casa teño conectado a Wi-Fi se quero. Pero cando mo levo por aí normalmente, pois acabo por non conectalo, dame pereza ao final acabar conectando as Wi-Fi, entón ao final acabo por telo como dispositivo desconectado. Pero bueno,
a verdade é que non uso moito. Ao final acabo lendo no móvil, de feito o da pantalla pequena non me resulta moi problemático tampouco. Para grafiquiños, esas cousas é bastante eso é algo incómodo, eso é verdade. Pero bueno. Pero sí, temos costumbres bastante distintas. Sí. Bastante contrarias. Temos Eloi, tía máis eu somos totalmente antítesis un do outro na forma de ler. Sí. No é o chaotic neutral. Sí, chaotic neutral. En general eu quero pensar que son good. Non sei se chaotic good ou que, pero son tirando a xente. Que a pregunta que me sale ahora tamén é bueno, xa entrando máis no tema, é dicir, como é a vosa dinámica para meter cousas na lista, ou comprades directamente, ou que facedes? Ou tedes varias listas? Aí sí que son errático no de meter as cousas na lista, porque a miña lista ao final non é unha pila física de libros que teño comprados e que fun comprando, pois eu se paso máis de 3 horas nun aeroporto, compro un libro. Viaxas moito. Non, bueno, últimamente menos, pero xa teño uns cuantos libros que comprei así e que quedaron moi abandonados porque durante os viaxes non leo. E non tes nada fora, non tes unha lista de libros que queres ler pero non compraches? No. Ou chamado de outra maneira, podrías chamarlle The Vault. Teño un carro da compra de Amazon con compras de libros de guardar para después, e teño en guardar para después como 30 libros físicos. Bueno, tamén. Pero eso váleme. Que os teño para cando compre algo, pois meto un libro tamén polo medio, para non ter que facer un envío dun libro suelto. Pois mira, se eu fago algunha compra, añado cousas. E ti como fas ti para meter na lista? Te fas así tamén como Rama? Compras ou... Sí, é que, bueno, eu a todas estas creo que xa vai sendo hora un pouco de explicar de que lista falamos, ainda que, bueno, non estamos falando literalmente o sea, non estamos falando dunha lista metafórica de que libros nos interesa ler, ou polo menos Javier e máis eu non. Eu sí. Javier ten físicamente unha pila de libros á dereita do seu ordenador, porque os puxo hoxe ali para gravar, que son os 25 libros que se quere ler este ano. Pode ser? No, pero non hai tantos libros. Vou ter que comprar algo durante 2020. Sí. O caso é, eu quería, puxo o meu objetivo de lectura o ano pasado, en 2019, cheguei LIM 27. Entón dixen, bueno, pois vou redondear e vou a polos 30. Ese foi a primeira vez que me marquei un objetivo así de quero ler tantos nun ano, así algo ambicioso. Ambicioso, pero vamos, eu desde o meu punto de vista, eu que lín non cheguei a 5 libros seguro ano pasado, a posibilidade de que Javier se lese 30 resultoume, en fin, deume bastante envidia, máis que outra cousa de decir, joder, que ben organizado o meu primo, me cago en 10 que é capaz de lerse 30 libros nun ano. Entonces teño lámpara na mesilla. Efectivamente. Entonces, cando nos lo contou, eu recuperei unha lista que teño escrita físicamente nun papeliño que metí na miña carteira. Teño tamén escrito no blog, pero podo explicar. Fai probablemente uns 5 anos, despois de unhas vacacións de Navidad ou unhas época de regalos de Navidad / cumpleanos que son a vez, e de que me chegasen algunhas compras en paquetes separados que fixera por internet anterior, que non me dera moita conta, pois encontreime con unha pila de libros na casa, de libros novos recén comprados, uns 10 ou 12. Entón dixen, joder, pois vou realmente a saber cantos libros levo comprados na miña vida, aos cuales despois, porque tuve un capricho, cantos libros teño, aos cuales non lle fixen caso. Entonces aí naceu unha lista original de uns, naquel momento, 15 libros ou algo por estilo, e esa lista fon lendo algún, fon comprando outros, non son os mesmos que eran, pero esa lista continúa ahora. Teño na carteira metida, porque todo isto
dunha maneira un tanto ridícula, reconoce, pero bueno, como motivación para non comprar máis libros sin darme conta, digamos, para non ter máis, cal é a palabra? Por impulso, para non, como motivación para non comprar máis libros dunha maneira impulsiva, pois dixen, voume meter a lista esta na carteira, no sitio dos billetes, entonces, no caso hipotético de que chego a unha librería e encontre un libro que me apetece porque ten unha portada bonita, me autoconvenza de que sí, este vou no ler porque me parece interesante e chega o momento de estar diante do paisano e pagar, pois abriré a carteira, encontraré a lista de libros que teño na casa sin ler e direi, no, lo siento, teño demasiado na casa, sinto moito polo teu negocio que probablemente non lle vai tan ben como debería, pero isto vai ser un cotos interruptus, volvo deixalo onde está. Ou, evidentemente, en vez de nunca... pagar con billetes, pagas con tarjeta e non te acordas da lista. Bueno, sí, eu directamente estou diante do paisano que é pois, un libreiro, que son xente que a mí me caen ben en general, porque ter unha librería en 2020 hai que ter unha personalidade quijotesca e demais, entón xa a mí xa me ten enganado, entonces nunca lle fixen a nai o tema este de decirlle teño este libro, apeteceme moito, pero non che vou comprar. Pareceme cruel, non sei. Entonces realmente pues acabei comprando igualmente. Entonces, os libros que están na miña lista, bueno, a todas estas, a historia que cando Javier nos dixo que iba a ler 30 libros, eu mirei na miña carteira vin que había unha lista na cuales quedaban uns 17, unha cousa así, libros sin ler, e dixenme, joder, pues se Javier era capaz de ler 30, eu ben serei capaz de ler esencialmente a mitad. Entonces, a lista de libros que teño, que vos teño compartido, que vos teño enseñado, pois son libros que levo comprados desde 2006, algúns, de que hasta xaneiro de 2020, os 5 últimos, e que basicamente pois foron vindo cada un de un sitio, pero son libros que comprei nun momento por un capricho e que despois quedaron sin ler durante anos. E esa é a miña lista. É lista, polo que vexo, é lista e pila á vez. Sí, correcto. Era unha, eu chamei, sí, tiña a lista na carteira, moitos libros igual os tiña en Lugo ou na casa da aldea, ou tiña os desperdigados por aí. E agora aproveitei as navidades para xuntarmos todos e teños todos encima da mesita de noche, ocupando o espacio que debería ocupar unha lámpara. Intimidándome bastante, a decir verdad, e agora son lista e pila física, ambas cousas a vez. Teño que dicir que dame a sensación, xa tal como empezaches a falar, que a primeira pregunta que nos fixeches, sei que non a editas, foi sobre a presión de leer. E dame a sensación de que todo isto está é como construir máis presión todavía. Sí, é completamente enfermido, eu reconoce. No, pero é unha forma de motivarte para chegar a ler os 17 no ano. A mí parece razonable. Este capítulo é un capítulo automotivacional. E tú que, Eloi? Tú non tes ningún tipo de iniciativa, proxecto personal, challenge de Goodreads, ni nada por el estilo de cantos libros pretendes ler? A verdad que no. A verdad que no, porque xa, como teño a sensación que xa pasei por eso, e houve moitos libros que tuveron aí como en lista de lectura, non triunfei, e despois pues, simplemente... É unha lista, Eloi, perdona que te interrumpa, de interésame, quero compralo, ou de libros que xa tes descargados, comprados, ou que seña, e que están pendientes de ler. É moita mezcla, fíjate. Hai algúns que... hai algún que teño, imagínate, descargado en PDF desde antes de 2010. Hai algún que teño comprado e basicamente comprado pero en electrónico, entonces está aí na miña biblioteca do Kindle. A verdad que eses teñeron moi fácil subir na lista de cando empezo o seguinte, ¿no? Hai outros que teño en Amazon despois listas de deseos. Teño unha general. E despois teño dous máis que son listas de libros que están na biblioteca da UDC.
UDC é a Universidade da Coruña para que non conoza as siglas. Que, por certo, recomendo a todo o mundo que este escoitando que seña ex-alumno da UDC que se anime a facerse usuario externo, que está moi ben. Bueno, está moi ben o servicio, están os libros ali, hai moitos que a xente non lee, están ali sentíndose solos. Onde está a biblioteca da UDC? Por empezar por alguna parte. A biblioteca UDC, cada unha das facultades. Todas as bibliotecas das facultades, pero hai unha biblioteca central ou algo por estilo? Non, cada, digamos, electrónicamente é unha biblioteca central. Un pode facerse usuario externo da biblioteca da UDC. Que según me tuveron contado certos contactos, isto debería ser así en outras universidades tamén, ¿no? Entonces, básicamente, a población general pues ten acceso un pouco máis restringido a pues eses libros que están disponibles nas distintas bibliotecas das distintas facultades e escolas asociados da Universidade de Coruña, ¿no? Entonces, pues imaginade restringido no sentido de que pues un estudiante mellor pode pillar un libro e ten dereito a leválo para casa pues 7 días que poden ser renovables eses 7 días ou prorrogables sempre que non haxa outro estudiante que o queira, ¿no? Pues o mellor o usuario externo teno 3 días. Pero na miña experiencia, hai un montón de libros que basicamente telos un ano inteiro, simplemente telo que renovar vía online e dis, sigues. O cual é un pouco incómodo. Pero bueno, son uns recursos aí públicos que pagamos todos e a verdad que estou moi contento de que estén disponibles, ¿no? Sí. Entón, volvendo ao conto, teño, ás veces, cando vexo lendo algo, escoitando un podcast ou alguén me recomenda un libro, pois, en lugar de comprarlo directamente, vou mirar se está disponible na biblioteca da UDC. Se está disponible, o que fago é metelo na lista de Amazon, lista de deseos, que se chama Biblioteca UDC. Bueno, teño dúas por se están disponibles en original ou en castellano, porque ás veces pasa. Pero, escoita, libros generalistas ou libros técnicos? Hai, digamos, hai moito non ficción, pero tamén hai ficción, e son, nese sentido, son generalistas. Na miña lista teño moi poucos libros técnicos, realmente. Na miña lista actual, ou na miña mezcla de listas, teño moi poucos libros técnicos. Bueno, entonces, por resumir, teño os libros comprados electrónicamente que están na biblioteca do Kindle. Están os libros, a lista de deseos de Amazon, que basicamente, pues, cando vexo un libro por aí que en calquer sitio que me pode interesar en algún momento, meto na lista, normalmente non os compro directamente, aínda que miro sempre se están na UDC primeiro, electrónicamente, non? Se están na UDC, pois van para outra lista. Que ocorre? Que a realidade, como xa vos acabo de comentar, as miñas rutinas de lectura penalizan moito os libros físicos, e entonces ao final desas dúas listas acabo lendo bastante menos. Entonces, pero esas listas siguen medrando a día de hoxe ou eres máis reacio a meter libros nelas? Non. O coste de meter libros na lista é cero. Coste cero, evidentemente. Sí. Meto cousas que me recomenda a xente sin ver a sinopsis. Non se molesta ter aí... Teño 150 libros que me apetecería ler. Non teño tantos. Están aí. É unha pregunta curiosa que fai Javier, que ten cantos podcasts estás suscritos e que non tens por ler, Javier? No, pero é que eu sei que a ti, por exemplo, molestaría ter unha lista tan larga e incompleta. A mí, no. A mí as listas incompletas ponenme nervios. No pequeno resumen que en chamarlle a esa lista da UDC de Volt xa está todo solucionado. Sí, esencialmente sería o mismo sistema que a ti. Mira, por exemplo, ahora na lista, na pequena recopilación que fixen, porque como non teño unha lista sola, ¿no? Pois sálenme que teño 25. Aínda que sei que algún deles me levaría a ler probablemente algún outro libro do mesmo autor, esas cousas, pero bueno, non son centos de libros para nada. E indo, se queredes, isto xa me enlaza os máis fieles suscriptores. Recordarán que no primeiro episodio falamos de que algúns de nós, non me acordo quen, poñemos nombres rimbombantes a proxectos vitales que tuéramos, ¿no? Algúns de nós que miran o móvil no cine, ademais de poñemos nombres.
En concreto, de feito, o episodio primeiro do podcast chamase Proxecto Morfeo, en parte por eso, ¿no? Por certo proxecto que siga a medias, pero bueno, eso podemos falar outro día cando ten un nombre apasionante. Pero ten un nombre apasionante. Javier, é o que importa. Entonces, isto para min non ten nombre, pero pensando para o podcast, a min o que se me veo á mente é que na práctica, además de teros organizadas nesta dimensión que vos contei, ¿no? De se o teño xa comprado, ou se está na UDC, ou se simplemente o terei que comprar algún día se o quero ler. Además teño outra dimensión que é entre comillas polo difícil que me vai resultar lelo, porque ao final é máis técnico, ¿no? Conocedes o meme do Galaxy Brain? Sí, claro. Pois entonces creo que o Galaxy Brain, ainda que faltame para outra división, o Galaxy tamén, Brain creo que podes explicar o meme do Galaxy Brain Sí, se poñeremos na lista dos estes, axudádeme a explicarlo se vedes que non vai, ¿no? Pero menuda terror achacado de barrer. No, está moi ben, pero a ver que tal o do explicado, pero o Galaxy Brain, para que quera ver, poñeremos as show nas notas do episodio seguramente o enlace de Know Your Meme. É unha imaxe normalmente en forma de tabla no que se comparan como distintas cousas, poden ser distintas facetas da mesma maneira de facer as cousas, distintas maneiras de pensar. Alternativas a resolver un problema ou, sí, maneiras de pensar ou algo Sí, ao final é como, se queredes, é unha lista de cousas organizada en régimen creciente, normalmente de dificultad ou de inteligencia, e veñen ilustradas por estas imágenes. É difícil de escribir en audio. É completamente, eu creo que é completamente imposible, que en parte vai ser o primeiro que cortas e que podes deixar de explicarlo, que se non te mates, porque isto non vai sobrevivir. É imposible explicar o Galaxy Brain, senón non generar un meme. Doeme un pouco o corazón, pero sí, a verdad que estaba difícil o Galaxy Brain, pero bueno. Si queres, seguimos intentando, pero Javier, veña, dalle tú. Intenta ti, Rama, explicar o Galaxy Brain. Describir o meme, pois son directamente 4 imágenes dun cerebro humano, empeza nun cerebro máis pequeno que o cráneo, no un cerebro con todas as neuronas funcionando, un co cerebro totalmente iluminado e o último xa expandíndose con luz fora do cráneo, vamos, totalmente galáctico. E ao lado metes os conceptos que queres asociar a eses 4 cerebros. Sí, esas 4 imágenes utilizanse para representar 4 estadios de conocimiento ou 4 ou de, digamos, de complicación nunha maneira de pensar ou de sofisticación nunha maneira de pensar, ¿no? Dificultad, creatividade, pode ser un pouco así o que sella, ¿no? Bien, e todo isto a que viña? A todo esta que viña que realmente, claro, teño, aparte dos meus libros, teño os organizados, ou bueno, se queres, hai libros, como xa vos decía, ¿no? Hai algúns de non ficción que son de lectura ligera e hai outros que son libros nos que levo fracasado porque realmente, igual en parte pola miña rutina de lectura, pero son libros bastante complexos, non sei como se dixa. Complicados, non? E que ao final pois requieren unha concentración que ao final pois a miña cabeza non dá. Bueno, non é a toda a cabeza, que eu francamente coa tua maneira de ler discretamente en porcións de 5 minutos, non hai Galaxy Brain suficiente para ler desa maneira. Ese hábito de lectura non axuda a un libro complicado, desde logo. É verdad. Se que, pues, non sei se eu ir á lista, pero por exemplo, teño un libro de que estaría como no último estadio, se queredes, que é un libro que non sei chamarlle técnico, pero é un libro de Steve Wolfram, que non sei se conocedes, pero é como o creador do lenguaje matemática e do Wolfram Alpha. Conocía a Wolfram Alpha e está cheguei, non? Pois a partir de ese é demasiado técnico para mí. Eu nunca usei, o matemática, pero bueno, sei que, digamos, ese lenguaje o lenguaje / software comercial. Ten un libro que se chama A New Kind of Science, que é un tochaquísimo, no sentido que pode pesar, igual pesa 2 kilos o libro. Está é un libro típico dos que tes na UDC.
algunha vez levei no para a casa, esas cousas, e leín como mitad un capítulo ou algo así, pero é insostenible, como que en di levar un libro de 2 kilos por aí polo mundo adiante. E como na casa non leo, ao final dixen, vou non acabar comprando para decir que, para ver se así o leo. Non leín, desde que o comprei, non leí ninguna palabra del. Entonces, digamos, os que están máis abaixo no Galaxy Brain, pues tamén, digamos, teños un pouco máis por perdidos. Eloi, creo que te deberías poñer como reto 2020 lerte ese libro. Que non é o único de Javier lee 30, eu leo 17, a duras penas tú lees un. Sona factible. Pero, joder, ten moito máis mérito de Eloi. Mira, que non te interese, que tamén é unha cosa que pode pasar. Solo o feito de carretar con el, eso é o que máis mérito ten. Más que carretar con el nos conocimientos na cabeza, é carretar con el. Porque... Pero bueno... entonces, claro, teño... As utilidades que lle podes buscar, oye, que como asiento para unha urgencia, como tabla para cortar xamón. No, porque ahora mismo, la verdad que ahora compreino en electrónico, entonces ahora pues simplemente pesa en cuanto a megas, non en cuanto a kilos, pero bueno, esto, bueno, é un pouco a organización que, entre comillas, a organización que teño eu, o cual me fai pensar en, de vosotros da lista que tedes, como ides seleccionar para cal é o siguiente que vos ides ler para ese proxecto, ou vai ser chaotic random? O meu método de lectura é moi rutinario, pero a elección é totalmente caótica á hora de comprar os libros, e tamén é caótica á hora de cal vai ser o seguinte. Eu vexo aí na estantería do salón e digo venga. E levo-mo para a cama, e xa está. Tiro, Bueno, eu, como vedes, do meu challenge intento eliminar calquer tipo de placer ou algo polo estilo. Estou non facendo da forma máis matemática posible, que seña máis parecido a un castigo. Gustaríame aclarar que en general son libros que me apetece ler e que teño curiosidade por eles, e que non é que me sinta mal comigo mismo por estar, que se eu non paro e que diga, toma, pues agora castigado sin postre, encima vou ler os libros. Paréceme que é unha cousa moi adolescente, o de pretender ler todos os libros que comprache, ter esa imagen mental como de, non, son un bibliófilo tan arraigada dentro que non eres capaz ni siquiera de dar por amortizado un libro que te comprache fai 15 anos ou fai 13 anos e non liche no seu momento, de decir, bueno, pues este xa pasou, era unha persona distinta cando comprei, agora teño 33 anos, un ingeniero, daquela acababa de acabar o bachillerato, pero reconocendo que todo eso non fala nada ben de min, non sei, creo que é o momento de facelo. Se non o faigo agora, evidentemente, pues quedará sin facer xa para los restos, pero un pouco a última oportunidade antes de que se escape definitivamente o tren, contra un traballo potencialmente a semana que ven, todas estas en fin, apreciacións de jubilado a 30 añeros se me vayan a un segundo plano. Pois digo, mentras tanto, vamos a ver si aproveitamos polo menos o tempo para facer isto. E dentro deso, os libros que comprei estas navidades ou que acabei recibindo de regalo estas navidades, sei que os vou ler, e non teño moita prisa ou moito... É dicir, a enerxía que me está aportando a idea de facer esta iniciativa de falar en público e de intentar apoyarme no de meu primo, pois estou intentando gastar en libros que realmente, pois, polo que señan, son porque son esencialmente o que dice Eloi, libros pouco Galaxy Brain, que me iba a costar ler, coller realmente en calquer outro momento e poñerme a lelos. Entonces ahora mismo, despois de un pouco limpiar todos os que tiña a medios ler de antes, pues empecé a ler Infinity Jest de David Foster Wallace. Teño por aí, para cando acabe, pues libros de
Esencialmente son libros largos, pesados, pouco prácticos para levar no metro, o que dices tú, é que sei que se non nos leo na miña habitación con un pouco de... Se non fago o esforzo consciente de lelos, non o vou facer nunca. Entonces son os que teño escollidos ahora mismo para ler un pouco a idea de ler os próximos, pois son eses os máis complicados de todos, os máis imposibles e probablemente os que acaben facendo que toda esta iniciativa se me gaste porque estamos a día 19 de xaneiro, vou na página 350 de Infinity Jest, que honestamente é bastante, costoume chegar hasta aquí, está sendo un esforzo, un proceso largo e complicado, ainda que me quedan 700 páginas do libro este. Toda esa motivación xa se me está acabando. E só a idea de acabar con empezar con un libro de 700 páginas de crónicas de viajes antárticos, pois creo que xa... Claro, pero eu que penso que na túa lista a maioría dos libros son do mismo calibre. Non tes libros cortiños que cambien radicalmente de género e tal. Bueno, de género sí, pero... Bueno, sí que... No, a mí pareceme que sí que teño. Pareceme que é unha lista moi ecléctica en tanto en cuanto os comprei en fases moi distintas da miña vida. Fíxenme gracia pensando que os miña lista tamén toca muchísimos paus, pero todos os libros os comprei nos últimos 3 anos. E realmente eses son os libros que con máis capacidade ou con máis posibilidade de ler. Eu tamén os libros que máis claro teño que sei que vou ler son os que comprei nos último ano ou ano e medio. Eses estou seguro de que os vou ler porque me siguen interesando ahora, estou nos vendo. Estáme apetecendo deixar o libro que teño a medias e poñerme a ler eses. É que eu creo que deberías, en vez de collerte 4 libros que levan 15 anos contigo de 4.000 páginas entre os 4 total, pois meter polo medio algún dos que son máis recientes, máis cortos e máis apetitosos, porque senón vas a desanimar. Sí, supoño que é a miña opinión desde fora. Supoño que é o que vou acabar facendo unha vez que deixe que acabe idealmente ou que deixe potencialmente a broma infinita, pois probablemente me lerei algún libro cortiño destes que teño que comprei este ano, un pouco para limpiar o paladar antes de meterme con outro tal. Tamén chamadesme tolo tamén se sugiero que, o sea, se vos pregunto se está mal estar lendo varios libros á vez. Bueno, antes de poñernos a contestar eso, eu chamoche tolo por escribir ou por andar no móvil no cine, reafirmome neso, pero igual que che digo eso, tamén che digo que a miña maneira, o meu proxecto personal para este ano é de estar completamente equivocado en todo na vida. Eu sei que non é razonable, sei que non é unha boa idea, sei que é a maneira de collerlle manía a estes libros e non volver a abrirlos nunca, pero un pouco a idea é que estes xa están perdidos, non nos iba a abrir de calquera outra maneira, entonces a ver se así. É unha forma de perder non só os libros, sino tamén a interese e o ánimo pola lectura para toda a vida. É que despois de todo, no, pero non vai ser para toda a vida. Despois de todo, o ano pasado, deixándome ningún tipo de disciplina externa, sen máis, digamos, sen máis dirección que os das miñas intereses no momento, o que me apetecía ler ou tal, é o que vos dixen. Igual leín 5 libros. Entonces, tampouco é que tuvese tendo unha relación moi productiva coa lectura ou moi satisfactoria coa lectura, tal como estaba facendo. Entonces, intentar isto non me parece que vaya a ser que me vaya a producir unha gran pérdida. Non creo que vaya a deixar de ler 5 libros ao ano, sí. Efectivamente. Ainda que igual no momento de... Porque isto foi nun ano que me encontrou, sí, con moitos cambios a nivel personal, moitos viaxes e todo o que queirades, pero realmente con moitísimo tempo libre. Entonces igual, no momento no que deixe de ter tanto tempo libre, pues igual ni siquiera chego a estes 5 libros ao ano. Igual o que teño que empezar a resignarme é decir, bueno, pues unha persona que lee moito
o periódico no móvil, ou que lee moito Twitter e non lle fai gran cousa ao respecto, ou non sou unha persona que lee moito. A lectura, eu creo que máis que o tempo libre influye máis unha rutina, simplemente. Para crear un hábito de pues, as mismas horas todos os días ou varias veces a semana, o que seña, pero ter moito tempo libre non axuda porque hai un límite de páginas que pode ler unha persona seguida sin que se lle dé dolor de cabeza. En general, porque ter moito tempo libre sin ninguna estrutura externa é unha cousa que non me funciona. Non só non me funciona para ler, sino non me funciona en general para nada. E ao cabo de esencialmente un ano así, pois co que me encontré que non teño unha justificación de que estuve facendo durante este ano. Estuve facendo moitas cousas moi dispersas e que se eu tuvese estruturado dunha maneira desde o principio, pois podría ser tido productivas, pero que non o foron. Entonces, dentro de unha iniciativa personal de intentar ser un pouco máis estruturado, pois unha das maneiras é un pouco esa. Aparte vou intentar apuntar a cursos de software, aparte vou tal, pero digamos a idea é un pouco a mesma de vamos a aplicarnos estruturas externas a ver si así conseguimos ter algo tangible ao cabo do ano o que poder decir, bueno, pues a isto lle dediquei este ano. Eloi, tú tes sabes canto liches nun ano? No. Tes algún tipo de control, unha lista ou un sitio onde os apuntes ou algo? No. Además, eu fíome pouco, o sea, ao final o calendario gregoriano para estas cousas non utilizo, a verdad. Non sei, igual que cando falamos no algún dos últimos capítulos de podcast Kelling, é que me cóstame saber se os empecéi en 2019. Non po que le utilizo o ano marciano. Sabe que leo nos últimos 100 soles. No, sabe, quero dicir, unha maneira de falar, no, pero sabe, estades comentades Rama sabía o número de libros que el era, non é, vexo que tes unha idea bastante clara que dices non creo que foran máis de 5. Eu sei no porque bueno, tiña unha cuenta en Goodreads que a tiña abandonada e dixe no 2019, mira, pois vou borrala, poñer todo a cero, toda esta basurilla que tiña empezada no Kindle ou no móvil ou tal, porque hubo unha época en que leía no móvil tamén. Isto vou cerrar todo e vou empezar. E vou levar un control do que leo cada ano e nese momento pois tiña uns cuantos libros físicos que foron medrando tamén. Eso foi o que lín no 2019 o que estou lendo agora no 20 tamén. A forma, antes non teño nin idea do que lía ou non lía. Eu teño a impresión de que pasei uns cuantos anos da miña vida no que lía moi pouco, xa o que son libros largos. Lía cousas de internet, artículos, tal, pero un texto de 10.000, 20.000 páginas, de 100, o sea, de palabras. Sí. De ficción ou de non ficción, eu penso que pasei unha laguna de varios anos sin ler. O ano pasado dixen, vou usar Goodreads para volver a crearme un hábito de lectura. E foi o que fixe. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego. podgalego.agora.gal. É que teña algunha pregunta, porque basicamente isto ten máis que ver coa imagen que tiña dos hábitos de Javier anteriormente. Eu estuve vivindo con Javier, non sei canto foi, 6 meses igual, a finales de 2018. Eso sorprendeume pues, que antes incluso de isto que dice de non ter un hábito de lectura, realmente cando vivíamos xuntos Javier tiña un hábito de lectura de decir, bueno, vou eso, a mellor ás 10:30 ou ás 11, unha cosa así, vou á cama que vou ler un pouco. Sí.
É que, bueno, recordo máis como que foi unha cousa como a decisión foi eso, aproveitando o principio do ano, no 2019, todo o rollo este. Pero sí que xa se le iba masticando desde un tempo atrás a idea de que quero ler máis e quero ler en formato físico e tal. O sea, eses meses que convivimos xa estaba empezando a ler máis. Estaba empezando pero estaba lendo sin levar un control ningún de teño tantos libros pendientes, teño tantos que me quero ler ou lin tantos en este período. Eu, un pouco o que che pasou foi que como suele pasar, non, un internamente ten os seus procesos e pensa que ou sabe que está levando as cousas un pouco manga por hombro e despois de cara ao exterior pues, dá unha imagen de ter as cousas moito máis controladas ou de ser moito máis organizado. Eu quedarme coa imagen mental de que Javier pues, tiña un hábito de lectura moi organizado e despois o que sei, ano e medio despois de eso, agora preséntanos a idea de que ten un challenge de Goodreads para lerse 30 libros no ano e ademais non só eso, sino, e isto foi un pouco que me chamou a atención, que os libros están casi uniformemente distribuídos entre libros en galego, portugués, libros en inglés e libros en castellano e libros de escritoras e de escritores e incluso non sei se hasta libros de non ficción ou ficción. Non digo que seña todo 50% ou tal, porque eso levaría un Tetris de combinacións que probablemente te acabaría levando a ler libros que non te interesan solo para cumplir cuotas, pero parecemos que tiñas organizado e que tiñas feito un esforzo consciente en escoller a quen ler. No, para nada. Esto foi totalmente orgánico de quedarme agora ca pila de libros que teño pendientes, botei un ollo cando a escribín e dixen, joder, a verdad que se reparte bastante. Entonces, cando estaba cos 24, 25 libros a finales de noviembro do ano pasado, que levaba lidos no 2019, digo, vou poñerme po ano que ven 30, e xa que son 30, como leo eso en 3 idiomas, en gallego, en castellano e en inglés, pois podo poñer 10 de ceder. Entón, en que máis maneiras hai de clasificar os libros? Ficción ou non ficción? 50-50. E homes, mulleres, autores tamén, 50-50. Más ou menos, os libros que teño pendientes cumplen ese porcentaje, non perfectamente, pero non estaba planificado. Que pasa? Que se agora aí na lista non hai 30 libros, o sea, non me chega para acabar o ano. Igual me teño que comprar algún adrede que cumpla ciertos criterios para poder acabar. Esa distribución agora tal como a tes? O sea, que che faltaría? Non ficción escrito por mulleres ou que temos que buscar? Un libro en gallego de non ficción escrito por un home. É que unha das múltiples cousas polas cuales a miña iniciativa de ler os libros é completamente... Eu un pouco a idea que teño é que a única maneira de que isto salga ben é acabando. Pero todo o demais teño todas as recetas dun fracaso absoluto desde o principio, de libros que non me apetece ler, con unha motivación espuria, ou libros que non me apeteceu ler no momento. E despois, tampouco é que queira facer o esforzo consciente de ler o mesmo en inglés que en gallego que en castellano ou o mesmo escrito por mulleres que por homes, desde logo non pretendo ler o mismo de ficción que de non ficción, porque prefiero ler non ficción que ficción, francamente. Por eso casi todos os libros que están aquí son de ficción, porque son os que me foron quedando sin ler. Pero é que o que me encontrei é que teño unha lista de 18 libros por ler e dos 18 libros un deles está escrito por unha muller e todos os demais son 18 señores, 19 porque hai un que está escrito por 2 personas, 18 señoras decimonónicos ou do 17 incluso algúns señores perfectamente mortos. E ademais libros que digamos non censurables, pero que desde un punto de vista bueno, que aos cuales 2020 lle senta moi mal. Estou lendo A broma infinita, que é o libro dos snobs dos 90, que é un libro que se leía xente que se leían homes blancos americanos
que estudiaban en un colegio ou nunha universidade privada de Estados Unidos a principios dos 90 para demostrarse a sí mismos que eran moi inteligentes. E este é o libro que estou lendo ahora mismo. O de distinguir entre homes e mulleres, primeiro, non é nada progresista, porque o género é un espectro. E segundo, que puxeno por eso. Empecé polos idiomas. Entón foi un pouco de vamos a redondealo, buscar a tres patas do gato. E foi tamén porque unha rapaza que sigo en Twitter tuvo durante moito tempo, máis dun ano seguro, que esa sí que seguía en Twitter en Goodreads, lendo solo mulleres. Suéname esa historia. Quen era? A Shakespeare, non? Sí. Pronuncialo. Non me parece algo nin que os libros telos que ler polo que te interese. Non, sí, non hai que cumprir cuotas. Isto non é a lista libros dun partido político. Isto é o de sempre, é dicir, leíme 5 libros no ano 2019, bastante teño con que me interesen os libros como para encima andarme censurando libros que ler porque non me cumpre unha cuota, non? Pero realmente ao final, a pouco que intentas justificar a decisión de ler un ou outro, acabas caendo no mesmo discurso de non justificar cuotas ou de é dicir, entendo que ao final o que eu leo ou deixe de ler, pois importa a mí a pouco máis, non é... Sí, correcto. O de poñelos en cuotas foi simplemente porque xa que iba a ler 30 e leo en 3 idiomas, cae de caixón, de precedez. Só lío todo de aí. Pero non era un... non o vou cumplir, pero non me pasa nada. A mí é que me chamou... Un cumplir o de 30 sí que me interesa, pero despois que señan como se son 30-0. É realmente como se son 29, seamos realistas. Pero... pero non sei, chamou a atención, a verdade que preguntábame se realmente o fixera de unha maneira organizada ou non, porque eu hasta certo punto compro, e non o compro á vez, e non sei que opinar ao respecto, non teño unha opinión formado ao respecto da idea de establecer cuotas de lectura. Teño escuitado a xente, pois precisamente Linda Holmes, a de Pop Culture Happy Hour, establecese cotas de lectura, de vou a ler mulleres nativas americanas, non tanto numéricamente de que señan un 50%, pero si vou ler máis do que leí hasta ahora ou algo por estilo, non cotas, pero certos obxectivos. Eu máis que nada nunca me ven capaz de facelo, entonces nunca o fixen, pero non sabía cal era un pouco a tua lógica. Non sei que querías decir, Alba. Non, eu simplemente a verdade que teño que decir que nunca pensara neste asunto. Botei ahora a conta dos autores home ou muller que tiña na lista e non está tan repartido como pensaba. Son 17 homes, 9 mulleres. Esos son os libros que tiña pendientes. Eso é a famosa ratio do 30%, non? De que a partir dun 30% de mulleres ou de algún tipo de minoría empezamos a pensar que, bueno, máis ou menos debe de ser un 50%, está todo bastante igualado. Pero, en cambio, ves, na literatura, en general, tanto de ficción como de no ficción, ou, bueno, en general, as mulleres, históricamente, sobre todo tú que lees 19, 17, neses siglos, as mulleres moi pouquiñas escribían. Claro, que hai un sesgo, hai un par de sesgos aí que fan a cousa un pouco difícil, ¿no? Penso eu, sobre todo, se leves libros clásicos, hai o sesgo da sociedade que había cando se escribiron. Sí, basicamente. E eu tamén, agora va a parecer que me quero justificar a min, pero teño a sensación de que tamén os libros de non ficción, canto máis se acerquen a libros técnicos, ao final tamén beben do sesgo de que na academia, se queredes, ou en según que entornos, pues sí, desde logo, se te vas a poñer a ler libros técnicos de ingeniería ou de informática que son o teu, pues hai un... Pero nin tanto, o sea, nin indo a isto, no, pero libros estilo destes libros que son moi bestseller de aeropuerto, de eu que sei, pues
o Capital de Piketty e esas cousas. No Valharari e estas cousas. Sí, ou que ao final son os escritores son profesores de universidade. Aí hai un sesgo tamén en que realmente hai menos mulleres, se queres a barreira de entrada para estar nunha situación na que podes ser candidato a ter un libro que seña suficientemente famoso ou medio bestseller como para que eu me entere, pois a realidade é que as mulleres aínda hoxe o teñen máis difícil, non? Entonces, pareceme que era justificar de que a miña lista só tiña unha muller de 26, creo. Claro, pois precisamente cando si empezas con ese discurso, que non digo que seña falso nin que seña tal, a verdade é que non o sei realmente. Se empezas con eso, o siguiente paso lógico é decir, si considero que é beneficioso que haya máis mulleres escritoras, entonces debería leer máis mulleres escritoras para que as mulleres escritoras teñan máis éxito e entonces haya máis mulleres na capacidade ou na posición de poder dedicarse a facer libros de Malcolm Gladwell, non? É casi un paso lógico, sí. si empezas por aí. Que eu tampouco sei se realmente é así ou non. O que fai unha persona de forma privada, se non lle das publicidade e tal, non ten ningún efecto. De aí que estemos falando desto no podcast, entonces. Xa, pero cando teñamos unha audiencia moi numerosa, teremos que empezar a preocuparnos por estas cousas. Hai cousas que faigo privadamente sabendo que a miña aportación privada non fai gran cousa, pero ainda así, pois, separo o orgánico do plástico, non? Sí. É unha cousa privada para sentirte mellor, realmente. Como é donar sangre. Donar sangre porque salva unha vida, non? Donar sangre porque falo en media hora, sinteste ben e danche un bocadillo despois. Non costa nada e salvache un día de decir, bueno, pois hoxe xa fixen algo. Si se compran máis libros de mulleres, pues terán máis posibilidades de ser publicadas, pero máis que nada sería literalmente eso de decir, pero bueno, que si faz eso realmente a que será publicidade, que terá máis publicidade será a escritora que escribiu o libro que compraches, non o género claro. Por sí. O sea, eso... Efectivamente, si empezo a facer eso, o que pasaría sería que me compraría todos os libros de Mary Roach, que é unha escritora de divulgación científica que cumple certas cotas de ser muller ou o que seña en non ficción, e ao mellor che quedaban dos 30 libros que tiñas que ler, pues tiñas que un inglés de non ficción e muller, pues é que da lista, si quero ler 15 e 15, xa teño ahora mismo 17 libros pendientes de ler que o autor é un home. Entonces, xa non... teño que comprar 4 libros este ano. E claramente os 4 teñen que ser de non ficción, os 4 teñen que ser de mulleres, e agora vou dicir en que idioma teñen que escribir. E ao final, o que vamos a acabar chegando é que vas a ter que comprarte 4 libros de Mary Roach traducidos ao inglés ou ao gallego ou ao castellano. E tampouco amaña nada que teñan máis cartos esa muller, que pode ser perfectamente como, non sei, que máis me dá que comprar Comercio Gallego se lle estás dando cartos a Amancio Ortega. Pues, que recale a xustificación pues non sei, se establecerte un parámetro moral, que creo que lle diches moita máis, pensáchelo moito máis que a min, desde logo. E son eu que fixo as cuotas. Eu fixo por facela. Eu teño curiosidade polo tema porque non sei que pensar. Esperaba que tú tuveses máis pensado e me dixeses algo, non sei. Sí que é un tema no que teño pensado algo, pero pensado algo sin facer nada en concreto, porque en vez de os 30 libros, os 20 libros que teño que ler, pues non cumplen ningún tipo de cuota, non hai ningún en gallego, creo. Eses libros comprounos o Noé do 2003. Bueno, é que eso é unha cosa acojonante. Isto podo vos contar, é que isto a cuestión é que eu claro, estes libros como son os digamos o sedimento que foi quedando en cada tamiz de cada ano da miña vida, entonces hai 2 libros que me compré en 2000 aproximadamente 2007-2008 que eran de filosofía
generalista, un era dunha sección de filosofía do programa de Gemma Nierga da serie, outro era pois tamén filosofía para estudiantes de bachillerato, que me comprei pois cando acababa de estudiar filosofía no bachillerato me gustara a asignatura. Despois están os libros que me comprei. Teño 3 libros de Thomas de Quincey e Lawrence Stern que me comprei nunha etapa de, polo que seña, anglofilia personal, unha etapa personal de anglofilia por algún motivo. E teño un montón de libros de exploración antártica, exploración patagónica, libros de aventuras e tal, que me comprei pues, noutra etapa distinta na miña vida, despois de ter lido El peor viaje del mundo, que me emocionei moito de ler libros de crónicas de viaxes, crónica de aventura antártica. E se vedes agora, os 5 últimos que me lín, pois son os 5 últimos que comprei, pois son libros de non ficción, de esencialmente libros ou crónica periodística ou libros periodísticos. Paletos salvajes, un libro de Manuel Carrer sobre o campo de refugiados de Calais, unha crónica de Martín Caparrós. Claro, que esa persona de ahora interesada en reportaxe periodístico de largo alcance ou de larga duración se poña a ler o libro de divulgación de filosofía para nenos de 17 anos que me comprei en 2006, pois sabe Dios como vai acabar aquilo. Non sei, igual é outra trampa ainda máis de cara a fracasar no challenge este. Igual o que estou facendo tamén é poñer un montón de tiritas na ferida, despois se acabo conseguindo ler os 17 libros, que ao final é esencialmente mitad dos que se vai ler Javier, pues despois vou me sentir super ben. Pues tamén é outra cosa que estou facendo. Pero para mí, por lo que contaste, é verdad que pues claro, evidentemente notas unha evolución, se además esa lista foi así medrando, ¿no? E bueno, pues xa además empezou tan cedo, pero tampouco me parece tan descabellado que che poden gustar hoxe libros que biches que no seu momento che interesaron en algún momento, ¿no? Non sei se No, está entendendo ben, pero o sea, non me parece tan descabellado. A mí tampouco me parece tan descabellado, por eso teño a intención de comprobalo. Por eso teño aquí encima da mesa de Barcelona de 2020, pues teño aquí encima o libro Pensar por pensar, escrito polo recién destituído presidente do Senado, creo, recién sustituído presidente do Senado, Manuel Cruz, escrito pues en 2007, unha cosa así, que me comprei en 2007 ou por aí, con 20 anos. Que eu acabei de facer a conta a distribución dos libros pendientes. E claro, isto de distribuir equitativamente saliu porque tiña na lista 9 en gallego ou en portugués, 8 en español e 8 en inglés. Entón dixen, joder, pues xa estou casi na paridade. Pero, e despois fixen o resto sin pensar no que tiña, realmente. Todos esos libros rama, según indo ao tema de idioma... Bueno, teño un en catalán, que será o que máis me coste ler porque... Probablemente. Sobre todo porque é de Jodorowsky. O sea, sí. Sobre todo porque é el Incal de Jodorowsky. Sí. Que costaría lelo en sí, pero igual eso, como é o Incal de Jodorowsky, igual acabo entendendo o catalán antes que o libro. Sí, efectivamente. Co do idioma, entendo que todos os libros están en versión original, ou hai algún traducido? No, hai algún traducido. Hai traducidos, porque hai libros de autor japonés e tal, en japonés non o leo. Pero entonces, entonces ahora pareceme menos interesante a paridade idiomática se son libros traducidos. Sí, pero no mundo no que me movo é moito máis fácil encontrar un libro traducido ao español dun autor japonés que traducido ao inglés ou traducido ao galego. Claro, no, pero que quero decir, pareceme máis interesante, o sea, que nese libro que teñe, o sea, pareceme estupenda os teus libros que tes na tua lista, sobra dicilo, ¿no? Pero non diría
o libro ese japonés, o libro que ti tes en español, pero é un libro japonés, eu meteríao como libro japonés. O sea, parece máis interesante a distribución de... É que é máis interesante a distribución por géneros que polas categorías ficticias que me inventé. Tamén, seguramente. É dicir, é máis interesante pois que seña un libro de eso, sobre unha novela ou que seña... Teño libros de poesía, que non levo un montón de anos sin ler poesía. Teño uns cuantos que tiña pendientes. Teño libros que son un que é de autoayuda guión ciencia informática, que escoitei nun podcast que me fixo gracia a idea do libro e dixo, pois vou non comprar. É un libro que te dice como facer rutinas para o teu día a día basado en algoritmos informáticos. Non sei, son libros de agora os que me foron quedando de géneros bastante dispares. Igual é máis interesante eso sí pero bueno, non eso si tuven que facer agora realmente a conta de como están distribuídos, como podes comprender de por temáticas tampouco os teño catalogados, que va. Dá a sensación de que Rama aquí claramente se isto fose unha competición, gánanos en volumen, en diversidade, desde logo, non sei se en calidad, pero a verdade dá a sensación de que nos ganas moito nese... En calidad é prácticamente imposible que vos gane porque non escollo, non filtro, pasa todo. Calidad, bueno, calidad un libro de Reverte na lista, por favor. Podemos mirar libros, perdona? Número de estrellas de Goodreads, se queredes. Bueno, en calidad, basicamente, o seu sitio de compra favorito son aeropuertos, así que ten un montón de bestsellers, ¿no? Sí. A ver, a lista ten varias fontes. Unha son libros que escoitei en podcast e que dixen, a mí interésame, foron á lista de Amazon esta que teño pendientes de comprar e foron acabando chegando a min. Outra fonte son libros de aeroportos. E outra fonte, bueno, hai 4 realmente. Outra é que cando estou nunha librería que non por aí, pois, de vez en cuando facendo turismo ou tal, entro nunha librería e probablemente compre algo, pero o que compre, pois, porque me chamou a atención a portada ou porque por calquer cousa. E despois, o ano pasado, un conocido meu editou un libro de Carballo Calero que saliu nunha editora que manda é como un club que te manda libros á casa cada mes. O Gemuning ou que... No, é a través. Cando me fixen desa para comprar o libro, porque, joder, un conocido edita un libro non te vas a comprar. Entonces, para comprar o libro tuve que facer do club, entonces para facer todo o club xa che regalan de entrada 3 libros. Chegoume, aparte deses 3, o que editou el, o mes seguinte non me acordo de dicirlles, oye, non me interesa, e chegaronme 2 libros máis. 2 libros de poesía. E aí están. Nos seguintes entregas xa me acordei de dicir que non, porque non quero que medre moito a lista. Nada máis. Entonces, eso, destas fontes, un libro que teño aquí tamén foi un regalo. E desas fontes distintas salen libros distintos, simplemente. Bueno, está ben. Non sei se... Si queredes algún en concreto da lista, se vos dá curiosidade, oye, de onde narices sacaches isto? Home, eu teño curiosidade por saber de onde chegou a idea de comprar Why Women Have Better Sex Under Socialism. Por favor, pues con ese nombre... Sí, a verdad que... Como poderías non compralo, ¿no? Exacto. Vino... Sí, básicamente. Escoiteino... Ese de vino de ver a alguén en Twitter. El link un pouco de que iba o libro. Dice, bueno, con ese nombre. Foi totalmente impulsiva a compra, pero... Temos un amigo que cando vamos en Coruña organízase
unha serie de cine ao aire libre no Fórum todos os veranos. Cando vamos a esas reviews, o grupo de amigos, cando vamos a esas proyecciones, cando acaba, un colega sempre fai unha review no grupo de WhatsApp e acaba ca coletilla de te gustará, sí, e mete un chiste basado levemente na película. Entonces empecé a facer esas reviews con esa mesma estructura de te gustará este libro, sí, se gustou, e busco cousas enrevesadas de dentro do libro que vou apuntando e que naide vai asociar co libro ou cousas así. Te gustará sí, lees menos do que querías, pero estamos trabajando en ello, ¿no? Por exemplo. Estou desexando ver como vai ser te gustará así sobre o libro de Sex Under Socialism. Será moi complicado, se hecho decir. A mí me gustaría te gustará así sobre o libro de Wolfgang Alpha. Pero, no, volvendo un pouco ao tema... Te gustará así, te gusta levantar pesas. Perdón, é que son así que son dispersos. No, que sí, que a idea de Javier de ir facendo reviews, que a mí parecíame ben por asentar o libro, digamos, mal pola componente un pouco como se dice, performativa, se queredes, de mirade, leo un libro novo que canto leo que listo son. No, pero sin xuzgar, Javier, o sea, para mí é moito máis performativo estar agora falando no podcast que o que escribo aí. Claro, ten máis audiencia isto que o meu Goodreads. Objetivamente no, pero da igual. Entonces, por algún motivo, a idea de facer esencialmente as mesmas reviews que Javier, pero aquí dentro do podcast de decir, oye, no, canto leche este mes? Pois acabei de ler, idealmente acabei de ler Infinite Jest. E que che pareceu? Pois pareceume un coñazo moi ben escrito e a vez unha tortura e un castigo polo meu snobismo e unha cousa que disfrutei moito dunha maneira retorcida. E que estás lendo agora? Pois puxenme a ler Calé de Manuel Carrer porque eran 50 páginas e francamente non tiña a cabeza para máis. Unha cousa ir facendo unha cousa así sería un pouco a miña idea. O sea, pero espera. Despois de todas estas pegas que dixeches a facer cátedra co que leas, sí, por algún motivo é o que mencionalo no medio facer. Mencionalo no medio do podcast un pouco de pasada non me parece particularmente grave, é o que propoñería facer. É que estaba, o sea, parecía que me estabas convencendo. Estaba entendendo todo como todo o contrario. Estaba entendendo como que nos estás propoñendo facer isto, pero durante todo o ano, nos episodios que facemos, non mencionalo ningún momento. Leín o libro 3. Vamos ver. Pensé que era o que, sabes, ahora estaba chevendo as pegas teño opinións ao respecto que me vou guardar para mí. Sí, algo así. Digo, pues eso xa non sei se é menos performativo ou máis performativo todavía. Acabaches de ler Infinite Jest, sí. E que che pareceu? Non quero hablar de ello. A ver, eu supoño non tampouco todos, eu que sei, sobre todo se Rama vai ler 30, pues vamos, igual no, co ritmo de grabación que temos, o que nos leva a falar de cousas, pues xa enchemos todo, ¿no? Entonces, o problema que lle vería creo que vai por aí, porque eu un pouco decía non che digo comentalo de pasada por decreto, pero tampouco darlle moita importancia de vamos a dedicarlle 5 minutos a saber cal é a opinión de Noé sobre la tierra maldita de Lobodón Garra, pero, bueno, pues comentalo de pasada ou incluso se llevamos algo interesante claro, que poida dar para unha conversación, pues utilizalo e se non, pues decir, bueno, este mes leín 3 libros e deixalo aí. Sí, a mí pareceme moi ben. Non sei se, de feito, bueno, tú xa dixaches o libro que estás lendo, non sei se estás lendo algún máis da lista. Claro, bueno, eu desde que empezou o ano, é que a todas estas, isto volvía a ser un prólogo ao meu comentario real, que era que o problema que lle vexo é que neste ano leín 3 libros, estou co cuarto, mira.
ou neste ano ou neste mes e medio desde diciembre, porque realmente isto é unha cousa que pretendíamos facer no capítulo que gravamos en Navidades e despois quedou nos largo aquel capítulo e deixámoslo para entre medias, pues, digamos 3 libros pico. E fume apuntando no blog de notas do móvil un pouco despois de ler cada un o que opinaba de cada un. Entonces eu agora encontrome aquí con 3 pequenos comentarios de texto asumindo que Javier pues teña outros tales ou ten 3 reviews en Goodreads que por caso ven sendo o mismo e tampouco dedicalle moito tempo a que opinamos nosotros dous de 6 ou 7 libros que, en fin, non sei que interés pode ter para a xente. Mas a lo deso, home, eu non sei, podo falarvos do libro de Javois, porque é así reciente, é un libro, bueno, está sendo un éxito editorial ou algo polo estilo, e así que pode estar dentro así que pode objetivamente ser lido por alguén. Aparte de eso, lime un libro que me comprara na Patagonia, creo que vou comentara no capítulo posiblemente que me comprara na Patagonia porque fun a unha librería que me facía gracia ir, porque tiña un libro seu desde facía 15 anos. Cando cheguei ali, pues comprelles 2 ou 3 libros e están dentro dos libros, un deles limo agora. Se a alguén lle interesa, pues poñemos o Goodreads de Javier na show notes Santas Pascuas. Non sei se tes algún do que teñas ou do que te apeteza facer algún comentario. Eu xa vos digo, estuve lendo o de Manuel Javois, ocorreuseme unhas cuantas cousas que podía ser... Non sei caleo de Manuel Javois. Vale, partamos da base de que eu, ao mellor eu son particularmente friki cos periodistas ou co periodismo por escrito, entón igual lle dou máis importancia da que tal a que Javois saque un libro. Non sei hasta que punto os outros seguís. Eu sei quen era, pero non sabía que sacara un libro hasta que cho vi na lista. Pues nada. Que tiña un libro novo, vale. Sí. De feito, vendeno como a súa primeira novela. Eu son tan friki que non entendo por que lle ponen primeira, pois xa leín a súa primeira novela, esta é a segunda, pero bueno. Vale, pois entonces nada, está tendo éxito. Creo que a xente está sendo bastante lido, digamos. Non sei se tiña unha faja o libro que me compraron, non sei se poñía que era a 6ª edición en 4 meses ou algo polo estilo. Está tendo un certo éxito, supoñía que estaba un pouco digamos, no colectivo, na conversación colectiva. Por que deberíamos ler a Javois, e xa non digo libros, sino os seus artículos, esas cousas? Eu nunca lle lín nada, creo. Bueno, home, se queres podo facer un intento, pero realmente tampouco que este moi enamorado de ese hombre. É un señor bastante ocurrente, columnista, escribe columnas esencialmente humorísticas ou dun tono amable, ocurrentes, dentro das exigencias da súa profesión, que esencialmente pues, encontrar 3 ocurrencias ao día e máis ou menos coselas para que teña sentido e xuntar 800 palabras, pues fai no ben e non dice tonterías, non forza as ocurrencias para que señan posicións intelectuales indefendibles sempre fora do que digamos a floritura verbal. Ten algunhas cousas que están moi ben escritas. Eu, se queres, paso cheo. Teño que decir que quedeime con, o sea, que esa descripción de 3 ocurrencias enlazas en 800 palabras resultoume moi pouco atractiva. Bueno, é o que é. É dicir, tampouco se pode esperar outra cousa de un columnista. Se te podes a ler a Javois ou se te podes a ler a unha Leila Guerriero, a Manuja Torres, algo por estilo, pois o que fan é unha columna de escribir na parte de atrás de literalmente de ocupar unha columna de un periódico que vai a 4 columnas. Que son 800 palabras ou 700 palabras e que, pois, o máximo que se pode pretender, pois, é que teña 3 ou 4 ideas máis ou menos originales ou unha explicación boa de algo que este falando a xente ou unha ou 2 metáforas ben hilvanadas. Non creo que seña pouco decir eso. Non creo que seña pouco, pero teño a sensación de que non é o meu. Hai que facelo todos os días. Xuntas varias columnas e sale o libro Irse a Madrid, que é un que me linseu fai non sei se sacaría fai 3 ou 4 anos,
e que me gustou o suficiente como para que cando sacou o seguinte libro, pois dixera, pois vamos comprar. Pero Porque é un esas tipo son que me gusta. recopilacións de columnas xa publicadas ou é un libro original? No, este novo é unha novela. É unha novela original súa. É unha novela esencialmente é como se fose un Manolito Gafotas, eh, pero Manolito de vez en cuando pois ten ocurrencias boas, ou florituras verbales, o que digo, ou dá volteritas. Non é moito máis que eso, unha novela, en fin. Léese ben, leina nun día ou día e medio, como entrou saliu, máis a lo de que lle fixen un resumen para intentar eso, digamos, edificalo ou poñela un pouco máis en sólido. Basicamente o que quedou foi eso. Tampouco vos vai cambiar a vida. Se vos la regalan como me regalaron a min, pois non é, en fin, é unha lectura máis ou menos disfrutable. Bueno, Sin máis historia. Agora estou me lendo A broma infinita en inglés. Son, según parece, 1100 en inglés, evidentemente, e non só que sen en inglés, porque hasta donde, bueno, en inglés sabemos ler, tampouco é eso, pero son un inglés con florituras, en un inglés que se esforza por deixar claro que é un inglés moi inteligente. Non sei, é un inglés frustrante. Son libros son follas de 2 párrafos por folla. Este vai me costar moito máis. O mellor chegamos á grabación que fagamos o mes que ven e sigo lendo A broma infinita. E sigo cos mesmos 3 libros e medio no que vai do ano e a los me foi todo o adiante. Bueno, pero a próxima grabación non é o final do ano tampouco. Eu co que estou agora sei que me vai durar tranquilamente un mes. Con que estás agora? Estou con Balkan Tragedy, un libro que escribiu unha que, bueno, é profesora universitaria, pero na época da guerra de Yugoslavia estaba traballando pois pa Boutros Ghali, bueno, non directamente, pero estaba metida na ONU como asesora, estuvo ali e tal. É un libro que se editou no 95, o sea, xusto despois de acabar a guerra, e repasa todos as causas e que vai moi hasta os detalles. Estou na página 40 ou así, está pois falando de como estaba organizado o Estado comunista de Tito a nivel macroeconómico, pois en que cidades se producía grano, en que cidades se producía tal. Bueno, intenta pues, ver as causas do conflicto. Tiña ganas de, cando estuve en Macedonia, de ler un libro que explicara como se chegara a guerra, como se chegara a ese tal. Porque, bueno, colleume de pequeno e non tiña, o sea, acórdome da guerra, pero non teño unha perspectiva clara de, bueno, sí que a teño, pero quero terla máis profunda, simplemente. Bueno, ese libro é un libro que comprei cando estaba currando en Macedonia. É un libro que tiña ganas, pero que me estaba botando atrás o volumen que era. Entón empecé o ano con 3 libros rapidiños para que empezar non me baixe moito o ritmo. Estamos facendo as mesmas trampas, non? Sí. Sí. A verdade é que é un libro que sona interesante, probablemente hasta que o vexa de perfil e vexa o tochazo que é, ou empecé a abrirlo e vexa, empecé a ver tablas. O tamaño da letra, é que lelo con lupa, case. Suena interesante, ese suena, a verdad que suena bastante ben, sí. Sí, da lista é dos que máis ganas lle teño, da lista dos pendientes. A ver. Mira, de feito, vos non ten moito que ver con nada, pero podo volo contar. Estuve escoitando un podcast de 2 rapazas que son booktubers canadienses. Que son que? Falan de booktubers, son youtubers que falan de libros centradas en libros, en literatura, fan reviews, etcétera, etcétera. En fin, falaron de
dentro dese podcast pues de libros que chamaban libros pura de patata, que son libros que porque unha delas explicou que lle gustaba moito o puré de patata, que o deixaba sempre como para o final, de voume comer pues, o típico plato de mashed potatoes and gravies con greens e tal, pois voume comer os guisantes primeiro, voume comer a carne, deixo o que sei que me gusta, que é o puré de patata para o final, e despois cando chegan a hora de comer o puré de patata, pois xa está frío, ou xa está empezando a endurecer. Entón, eu sei que gran parte dos libros que hai aquí nesta lista tamén son libros que son pois puré de patata, que no momento me interesaba moito, que existe a posibilidade de que os comprara con 15 anos e seña unha persona distinta a que os comprou e, por tanto, non me vayan a interesar, pero tamén existe a posibilidade que, despois de todo, pues, cando me poña a lelo, me volvan a entusiasmar, me volvan a gustar. Teño curiosidade por ler Tristram Shandy, por exemplo, que está na lista, que o comprei non sei en que momento da miña vida, porque non sei cando fun tan anglófilo como para poñerme a ler a Lawrence Stern, pero aquí está. E dentro de eso, pues mira, cando me toque ler Tristram Shandy, pues igual me gusta, me acabo gustando. Ahora mismo apetecer non me apetece gran cousa, porque é un libro do século XVIII escrito en inglés, ademais está como considerado un dos libros máis abandonados da literatura inglesa, é dicir, é un destes libros que é obligatorio ou está dentro do currículum de moitos estudiantes, supoño que universitarios a este punto, e moitos deixano por imposible e van ao rincón do vago que seña. Os de non ficción sí que xa os escollo co suficiente, supoño, escollos con máis cuidado, algo polo estilo, non hai grandes cantidades de libros de non ficción que me queden sin ler. Teño aquí a Thomas de Quincey, tanto Confesións de un heroinómano inglés, non sei como se traduce, Confessions of an English Opium Eater, como o asesinato considerado como unha das bellas artes, que son libros de non ficción que están aquí e igual non vou acabar lendo porque ese non hai maneira de, o sea, non vai haber maneira de entrar neles, non vai haber un argumento que me empuxe hacia adiante. Pero máis aló eso, case todos os demais son novelas, e eu creo que, bueno, pois é unha vez que faiga o intento honesto de vamos a entrar no mundo desta novela, que vai ir tirando para adiante todo. E con esa idea o intento. Porque A Broma Infinita é un libro ¡guau! Si pretendes lelo e meterte ler as 100 primeiras páginas e que a propia historia o propio argumento do libro te empuxa a seguir lendo, fai exactamente o contrario. Fai o posible por botarte. Fai o posible por ser complicado de ler, por ser complicado de seguir. Non sei si tedes, ou si conocedes o libro ese. Máis aló da fama que ten, que evidente, digamos, a fama que... Eu non conocía. No, eu tampouco. Hasta hai un mes ou así que chovei na lista e mirei, pero realmente non oído falar del como non lelo, sino como libro mítico de... No. Joder, pues non sei, realmente é mítico en ciertos círculos que non... Supoño, sí. Pois pa generación X ou para xente con ínfulas literarias ou pa eso, universitarios de un colegio de liberal arts da costa este americana dos 90, pois é o libro. Claro, é un círculo co que non intersecto contacto, non? No. E é un libro que está increíblemente ben escrito e que acabome de ler o que iba é que o libro fai tan pouco intento de ter un fío narrativo co cual empuxarte a seguir lendo que dá saltos temporales antes de cada párrafo ou de cada párrafo de cada escena, digamos, pois explica en que ano está, pero está escrito nunha realidade distópica aproximadamente en 2020, está escrito nos 90, no cual os anos, en lugar de seguir o calendario numérico, en ser 2020, 2021, pois están patrocinados
entonces fai saltos temporales do ano das prendas íntimas masculinas Comfort ao ano de McDonald's, e amáñate tú para saber se McDonald's vai antes que Comfort ou despois, porque se fora 2020 ou 2019, pues tirálo claro, pero así non te dice tampouco cal é cada ano. Ten un montón de... Ten, ao mellor creo que son 900 páginas de libro per se e 200 páginas de notas ao pé, dentro das cuales a historia avanza igualmente, despois fai referencia ao libro original ás notas. Está escrito porque está escrito nun futuro distópico, pues está escrito nunha versión de inglés con un montón de slang que despois te explica ou non. Acabo de ler ontes 25 páginas probablemente explicando un híbrido entre unha especie de hundir la flota con tenis, con xogos de guerra de destrucción nuclear masiva entre distintos países, é unha escena na que te explica todo, facendo posible por non, o sea, todo a historia do xogo, o funcionamento do xogo con todas as súas reglas, a escena na cual está sucedendo, que se desarrolla con peleas internas entre a xente que o está facendo, outros que están drogados tendo como alucinacións e demais, e todo eso esencialmente nun párrafo de 20 páginas sin pausas nin para deixarche respirar, con moi poucas explicacións, incluso son xogos de guerra entre países, entre bloques soviético estadounidense, pero en ningún momento che dicen cal e cal. Ao final, é dicir, un pensa, pero para que fan isto? Que pretende que ganes? A explicación do xogo de guerra non me importa, porque é unha invención do libro. A explicación da escena está quedando moi mal porque estás metendo a explicación do xogo no medio, entón non me estou enterando de nada. O único que queda en limpio é que está moi ben escrito. É que unha vez que o leín, dixen, volvería a poñerme a lelo outra vez porque está escrito de puta madre, pero non me terei de nada. De aí que se chame La broma infinita. Efectivamente. Ademais, outra das partes do asunto é que hai unha especie de película que está tan ben feita que a xente que empeza a vela olvídase de comer, de respirar e acabase morrendo porque o único que fai é repetir en bucle a película e quedarse atontado mirando. E dá un pouco a sensación de que o libro se está burlando de ti, dicíndoche, e este libro, aquí o tes, non ten ningún tipo de sentido, pero está tan ben escrito que aquí estás lendo como un gilipollas, olvidándote, neste caso, de dormir, por seguir lendo. Sí, chamase La broma infinita, así que está feito a 13. É un libro moi raro. Ese libro sería da miña lista o que tería menos ganas de ler. Na miña o que máis medo me daba, por eso me puxen a lelo agora. Pero entendo, houve unha época que tamén tería ganas de ler este libro. Pero xa non. Claro, efectivamente, eu ahora mismo con 30 anos non me volvería a comprar, pero unha vez que está comprado e que lévame, porque ademais ten un lomo amarelo fosforito con unhas letras enormes que ponen Infinite Jest en grande, destaca un montón e cada vez que lle paso por diante a estantería vexo. Entonces, lévame 5 anos mirando e digo, pues vamos a intentar. Non sei, igual que o que máis me recorda é nalgún momento da miña juventud que pensei un pouco así co Señor dos Anillos, pero dixen, isto non é para mí, e ali quedou. Pues a mí o Señor dos Anillos gustoume moito. Leno moi fácil. A mí non. A mí gustoume, pero eu lino despois de que existisen as pelis. Sí. Ou polo menos a primeira, sí, non o lín na época anterior, que é onde me debería tocar lelo, verdad? Empecé a lelo cando xa existía, cando xa vira la Comunidade del Anillo. No, eu lín un 20% cando tiña 13-14 anos ou mellor. E dixen, isto tal. Deixaronme o Hobbit a ver se iba mellor.
que é moito máis cortiño, como xa sabedes, creo, bueno, como igual xa Sí, é sabedes. moito máis infantil, é unha cousa así. Quedeme no 20% dese tamén e dixen, pois isto non é para min, chao. Pois, oye. Pero eses xa estarían tachados. Correcto, eso foi un intento honesto. Exacto. Leiche un quinto do libro, decidiche que non te interesaba o suficiente, pois pechamos e seguimos co seguinte. Sí, tal cual. Bueno, outra cousa, pero realmente apetéceme mencionalo, ou apetecíame como tema de tal, pero claro, pódolo mencionar así un pouco a tradición e tampouco igual non. Outro dos libros que me leín foi El ático desde la ventana de Zeppelin, de Arthur Koestler, que é un libro de libros del Cao, un libro escrito no 31 sobre un viaxe en Zeppelin ao Ártico que fai un periodista alemán, e que o periodista o viaxe en sí, de feito, está subvencionado por Hearst, polo magnate dos medios de comunicación, e a idea é exclusivamente crear crear unha noticia realmente, crear un fenómeno publicitario, se queredes, de decir, vamos a facerlle moito bombo a idea de levar a unha persona ou a un Zeppelin ao Ártico e de ali facelo encontrarse con un rompehielos, vamos a meter a un periodista encastrado dentro da tripulación do Zeppelin para que conte a historia e despois as crónicas que vayan mandando serán o que pague o propio viaxe. Que iso é unha maneira de facer as cousas, non? Pois, como o viaxe de Nelly Bly, vamos a mandar a unha periodista a dar a volta ao mundo a ver se consigue facelo en menos tempo ca Phineas Fogg, e as crónicas que vayan mandando serán o que tal. O libro que lín de Juliana González Rivera, que se chama La invención del viaje, falaba de como foi evolucionando ao largo da historia a literatura de viaxes, e de como se nesa época, 19, principios do 20, había ese género de escritores que vivían, pagabanlles o viaxe subvencionábase solo cos beneficios dos artículos que les iban mandando desde ali. Bueno, é un libro interesante ese, empeza narra toda a historia do género desde libros sobre expediciones bélicas dos griegos e dos egipcios e tal, hasta a actualidade. É como se está, o sea, hoxe en día xa está todo explorado tal, e o género está diluyéndose, digamos. Bueno, perdona por interrumpirte. No. Viña a cuento. Sí, viña a conto. E un pouco a outro que se me ocurrira fora tamén o Tour, que o Tour naceu pues, como un certamen ciclista, pero financiado por un periódico que era o que tiña un pouco exclusiva o único que te daba importancia realmente a que iba facendo cal era a clasificación e demais, era o que levaba en exclusiva a clasificación cada día, e eso era pues, o propio o Tour existía para o periódico pagábase cos beneficios do Tour, e estaba pensando que eso é unha cousa que xa non se... Bueno, estaba pensando cando estaba lendo de isto xa unha cousa que non se fai. Despois pensei que realmente o máis parecido igual era pois unha cousa tipo o salto do austríaco fai 5 anos desde a Baumgartner, de Baumgartner, que era un pouco similar, pero non era o mismo, porque ao final pretendían facer publicidade de Red Bull, que era o que pagaba o tal, pero non era que fose o distribuidor único do fenómeno. E non sei se existe un caso na actualidade, unha cousa similar a aquel. Bueno, Elon Musk mandou un coche ao espacio nos seus cohetes, é o único distribuidor, o seu cohete é o único que pode meter ese coche no espacio.
a día de hoxe. Sí, pero Ningún medio privado de transporte espacial se dedica a esas chorradas. Sí, pero a mí o que me falta de ese caso que tamén é como de Red Bull é un pouco, seguro que Virgin tamén ten os seus intentos de facer unha cousa propagandística similar a SpaceX, pero non con menos éxito. Pero a mí o que me falta de eso é a volta de que seña o propio o organizador seña propiamente o que se beneficia dos cartos da distribución, o sea, dos cartos dos espectadores ou algo por estilo. É dicir, que o que xa non pasa é que o país ou o mundo organicen un festival de música, poño por caso, financiado exclusivamente a partir de vender DVDs do festival co país ao fin de semana seguinte. Que a información hoxe en día é imposible canalizarla en exclusiva, prácticamente. Hai un pouco deso e un pouco tamén de que ao final quedou a idea de que os periodistas tenen que dedicarse a cuarto poder, a balanza a explicar objetivamente a realidade e que facer eso como que iría en contra do prestigio periodístico da institución, eu creo tamén, non? É un pouco... Eu estaba pensando que é un pouco de feito máis grande que iso é un pouco división dos traballos e que as empresas al final están máis partidas no que fan cada unha, ou pode ser? Sin embargo, é que o mellor é unha cosa que fai Facebook, é que eu non me estou enterando porque, bueno, agora circunstancialmente non sigo Facebook, pero digamos que ou Twitter que fai transmisións en directo, o que non fai é organizar as propias cousas que transmite, non? Fai transmisións en directo da NFL ou algo polo estilo. Pero realmente eses grandes conglomerados industriales sí que non tenen ningún tipo de especialización, dedicarse a todo, esencialmente. Bueno, pero por ejemplo, a Liga de Fútbol Profesional organiza a Liga e ten os dereitos de emisión que os vai vendendo as distintas distribuidoras, pero non se encarga ela de distribuílo. Claro. Porque a especialización é o que non sería eficiente que existise a televisión LFP. Entre outras cosas porque 3 meses do ano estaría apagada. What brings you lately, Javier? Pois o que hábilmente metí na lista 10 minutos antes de empezar a gravar é que estuve escoitando últimamente o disco I Disagree de Poppy, que é unha artista que conocín a semana pasada en All Songs Considered. Sí, que tamén, igual que a explicación de Galaxy Brain, adiante coa explicación de que é Poppy. Poppy. Espera, Poppy é difícil de explicar. Sí. Poppy eu creo que a conocín nun vídeo de Ter, pode ser? Pode ser, perfectamente. Sí. Eu conocín ahora, non a conocía de antes. Poppy é unha artista que xoga co que xogan a súa generación, ca mezcla de géneros musicales e ca rotura de estereotipos. Que nese sentido é un pouco como Billie Eilish ou como Lil Nas X. Pero esta mete ritmos metaleros, entonces gústame que poda contaminar con un pouco de metal o novo pop que surja a partir de agora. Que sigan, que larga vida as baterías e as guitarras eléctricas. Eso que me fai feliz. Que poda haber resu durante moitos anos. Estou confirmando, Rama, que si, eu entereime de Poppy nun vídeo de Ter. Para os que non conozan a Ter é unha youtuber española que bueno, é arquitecta e fai uns vídeos moitas veces relacionados de cultura celebrity, outros fai de arquitectura, outros mezcla, outros estética urbanística. Bueno, fai un pouco ecléctica, non sei se a seguides ou se lles vedes os vídeos ou igual conocedela. Ainda que xa non me acordo, ten un vídeo específico de Poppy de marzo do 2018, así que casi ainda que non me acordo de que falaba dela, recomendo volo ver seguramente.
seguramente naquela época a Poppy era algo moi diferente ao que é agora. Sí? Sí. Sí. Casi seguro. Por qué? Perdón. Porque o rollo metalero sacou no último disco. Cambiou de discográfica, co tío co que gravaba rompeu relación, xa o seu produtor xa non é o mismo que tiña e tal. Non sei, supoño que además escuitei hoxe tamén un pouco do disco anterior, era outro rollo. Bueno, era parecido, pero non tiña ese toque metalero. O título do vídeo chámase, para o que queira buscar, Análisis de Poppy, que é internet. O sea que parece que non se centra no metal, nin na música. É que A chavala Poppy claro. naceu en YouTube, básicamente. Era eso, pues iba unha especie de personalidade como se fose un androide tal. Claro, agora creo que é outro rollo, que cambiou de estilo, creo. Porque polo que se escoita, non lle vi nunca ningún vídeo nada, pero polo que escoitei do disco anterior, que puxe unha canción e quitei, non? E quedome con I Disagree. Perfecto. E quedome incluso con algún vídeo de reacción a Concrete de Poppy por un cantante de metal, que é moi curioso o vídeo que queda o tío flipando, básicamente. Queres decir que o vídeo é metalero tradicional reacts to Poppy? Sí, básicamente. Vale. Metalero tradicional, pero bueno, é da mesma generación. O sea, non é como se lle pos o vídeo a Alice Cooper, por exemplo. Xa. É que Poppy xogaba moito, en principio e en final. Poppy é unha cantante no mundo real, existe unha persona, pero xogaba moito ao principio da súa carreira, polo menos, coa idea de que en realidad era unha cantante virtual, como se chama a cantante esta japonesa que en realidad é un... Sí, sei cal dices, non sei o nome. Non sei como se chama. Que despois sempre dicen que é a compositora da música de Skyrim e tal, porque a xente a que cancelan, que dicen, isto tamén o fixo ela, non me acordo como se chama. Bueno, pois Poppy xogaba coa idea de que era unha cantante virtual, unha simulación ou algo polo estilo, e que non existía en realidad. Non sei se agora xa, como dices, na nova discográfica ou no novo disco, se xa deixo de... Vai facer gira no mundo real. No mundo real. Algúnha sí. canción en concreto do disco, entonces, I Disagree? Ou eso era o nome do disco? O Concrete. Concrete foi a primeira canción do disco e creo que foi o primer single tamén. É unha canción moi... tedes que ver o vídeo, é moi bizarro. Incluso vou poñer na conversación de Skype e despois na show notes. Ese é máis o de músico reacts to agree ou to Concrete, entonces. Como? Sí, a da reacción reaccionaba con Crit, sí. Estou vendo, porque xa sabedes, mentras falo con vosotros miro a Wikipedia. Cando buscas Poppy pon... Se non o faz no cine, como che vamos a pedir exclusividade aos outros? O resume que pon Moria Rose Pereira, non professionally as Poppy, is an American singer, songwriter, actress, fashion model, youtuber and religious leader. É unha líder religiosa tamén, que certo, sí. Bueno, eso é un pouco de coña. Bueno, ou non sei hasta que punto de coña, pero a figura virtual que generou esta Poppy do 2015 ou 16 ou así, creou unha rede social que viña querendo como se fose unha especie de secta. Quería facer unha estructura moi rígida e moi... O sea, controlalo como se fora unha secta tal cual. Non sei... Eso por lo que estuve lendo tamén preparándome isto. Pero bueno, quedome ca Poppy actual. Non sei hasta que punto era real ou un giro de marketing ou simplemente de coña, irónico...
A pouco que faiga un bot da súa cuenta de Twitter que se dedique a tuitar automáticamente e ela pola súa conta se faiga outra cuenta de Twitter será realidade, será unha cantante virtual eh, separada da cantante física. Curioso. Sabes o que vos digo? Que Javier xa está falando de a Poppy de 2015 como se fose unha persona distinta. A pouco que sigan un pouco co personaje a base de bots. Igual que o Noé de 2007 se comprou un libro que ahora o Noé de 2020 ya está sudando para ler. Claro. Sí, non nos vamos a meter agora coa historia esta da brosa e máis do barco de Perseo. Eloi, tú ainda non tes ningún What's Making You Happy, non? Vou sacar que eu esta semana estuve vosotros xa sabedes, pero estuve en Dubai por traballo, non? Supoxo que non vos sorprenderá que unha conversación moi repetida de todo a artificialidade de Dubai, que podes comprar cos cartos e que non, esas cousas. Pareceme curioso, e anecdótico á vez, que íbamos no taxi, iba meu jefe dicindo que unha das cousas que non podías comprar era a felicidade, por moito que quixeras, non? E cando nos dimos conta, íbamos por Happiness Street, que era unha boa autopista de 5 carriles para cada lado. De feito o meu jefe puxo de estado no seu WhatsApp, ten aí ese Happiness Street. Durante uns segundos fíxome happy esa coincidencia. Bueno, pois como diría a Poppy, bury me 6 feet deep, cover me in concrete, turn me into a street. Mira que Happiness Street, claro. O que me está dando alegría últimamente, o que me está poniendo feliz, ver en YouTube pirateados, pero bueno, que vamos a hacer capítulos bellos de un programa que se chama Only Connect, un programa da BBC, que é un programa cultural, un quiz show cultural. Son dous grupos de 3 personas que compiten para unha especie de un trivial, unha cosa así. Entonces, a particularidade que ten é que é absolutamente brutalmente difícil. Dunha maneira que un pensaría que non merece a pena que fagan o programa de televisión se naide vai na casa, vai que este xogando, vai a ser capaz de adivinar a resposta antes de que digan os concursantes. Os concursantes son xente excepcionalmente boa no seu, preparados, doctorados universitarios, etcétera, que se acaban xuntando exclusivamente para presentarse a este programa. Entonces acaban sacando as respuestas, pero o público general, digamos, a famosa señora de Cuenca das series españolas, pues quedarase mirando e dicindo, pero cale, por qué, de onde sacou eso? Entonces, para darvos un exemplo, o programa consiste en conectar catro fenómenos, catro cousas, non? Ten unha variedade ou unha variante, unha fase que danche 3 opcións e tú tens que dar cal é a cuarta nunha serie. Entonces, as 3 primeiras opcións son 36 escondido, 18 vago e 10 novo. E con eso, os concursantes, de feito, se os sacan con dúas, tenen máis puntuación que se sacan coas necesitando as 3, pero isto é unha serie, con esos concursantes, por un punto, tenen que sacar cal sería o cuarto elemento desa serie. Repito vos os 3 primeiros, para ver si vos iluminades. 36 escondido, 18 vago e 10 novo. A ver se sabedes cal é o cuarto. Pois eu creo que vou pasar, Tú tes algunha idea? Pois a miña mente iba para co dos números primeiro,
Entonces, claro, pues o 680, entonces como que algo por aí o número igual salía, pero a dos palabras tenme totalmente Aparte, despistado, esto ¿no? era en inglés, ¿no? As palabras supoño que non serían... Sí, pero asumo bueno, que se no. traduciu é Foi traducible, traducido foi traducido por min e era completamente traducible, non perdedes nada por o que tal en gallego. Uh-huh. Pois, despois de ver estas pistas durante menos de un minuto, un dos concursantes deulle ao pulsador e dixo 2 sol, que era a resposta correcta. E ainda non sabedes por qué, non? O 2 non sei. 2 sol. O mellor sabendo eu creo que sabendo a resposta é máis fácil. Bueno, é completamente imposible. 36, o elemento 36 é o criptón. Criptón ven de criptos ou algo polo estilo, que significa como hostia. criptología e demais, Hostia. escondido. Argón, pira de Argos ou algo así, que é vago, é o elemento 18. O elemento 10 xa é máis sacable en neón, que evidentemente ven de neos novo, e o elemento 2 é o helio, ven do Helio, non, sí. o helio que ven do sol. Entonces era simplemente subindo na tabla periódica os gases nobles. Estas son as clases de preguntas que hai neste programa. Estou me aficionando moito a él, evidentemente non saco ningún, pero a verdade é que Pois aí tes o... Encántache poñerte deberes difíciles, non é?